O 13 de xaneiro é o día escollido mundialmente para homenaxear o medio de comunicación da radio. En recoñecemento a esta data, a conselleira de Educación visitou o CIP San Bartolomé de Vilanova, un dos centros galegos que conta cunha pequena emisora. Os alumnos do centro aproveitaron a visita para entrevistar a Carmen Pomar. Acabamos de estar nesa radio na Biblio, como decía, un dos puntos en valor deste centro, e acabo de ser entrevistada por varios alumnos e alumnas de sexto de primaria, unha entrevista moi relaxada, pero moi profesional, e así que, aproveitaremos tamén para visitar algunha aula e comprobamos que, cando unha dirección dun centro funciona e lidera e é quen de motivar aos profesores e as profesoras do centro, pois todo é moi sencillo, non? Aproveitando a visita, dende o centro quixeron poñer en valor a importancia da educación no rural. E que nos den a oportunidade de demostrar realmente o que se fai nos centros rurais, non? Que é moi importante, porque ao fin e ao cabo entendemos que dentro do que é o plan de reactivación do rural da Xunta temos moito que dicir, que estamos aquí, que estamos para quedarnos e que os nosos nenos teñen precisamente as mesmas oportunidades que os nenos das zonas urbanas, loitando precisamente por unha educación de calidade e equitativa, por suposto. A esta reivindicación sumouse o alcalde de Vilanova. Gonzalo Durán considerou que a verdadeira Galicia coñécese no medio rural. Tamén afirmou que na recente visita o presidente da Xunta solicitoulle ampliar a rede de internet nos núcleos rurais. Yo creo que la apuesta del siglo XXI es porque la población viva con todos los medios en pequeños núcleos rurales, que es desde luego donde está la calidad de vida, y en Galicia no digamos, ¿no? Entonces, pues en ese sentido, felicitar al colegio, que está haciendo una labor, está demostrando que se puede dar educación de primerísima calidad, con medios del siglo XXI, con todo tipo de radio, de todos los idiomas que haga falta, profesores de Hawái, todo lo que haga falta, y se puede hacer desde el medio rural. Na visita, a conselleira tamén anunciou a convocatoria para o segundo concurso Podcast Radio na Biblio. O certame consta de 4 modalidades e se escollerán 2 podcasts por cada unha. Este ano está dedicado, ao igual que o Día das Letras Galegas, ao filólogo e escritor Ricardo Carballo.